Boas noites. Estou feliz de estar aquí no Festival da Luz. Non o coñecía ata este ano. Pareceume un lugar único, ¿no? Onde disfrutar realmente bueno, dun público familiar, heteroxéneo, non? Gustoume tamén a idea de ter grupos moi diferentes. Creo que iso enriquece moito un festival, non? Que a xente teña a oportunidade de escoitar distintos estilos musicais sen moitos prexuizos, non? Bueno, o momento para min do concerto foi máxico, non? Foi así o momento do solpor, parecía que estamos nunha verbena dos anos 70 e foi realmente bonito, non? Ver como a xente estaba participando. Presentei o meu último disco, o meu canto, que gravei no Brasil, en Río de Xaneiro, e que celebra os meus 25 anos na música. Moitos anos xa, pero bueno, anos de experiencia. Con este disco pretendín homenaxear o meu instrumento, a voz, no? Que é un instrumento moi vulnerable, pero ao mesmo tempo nos fai, é o que mellor comunica os sentimentos, non? Por iso creo que este é un festival especial, porque é un festival donde a xente valora pois iso, o encontro, a amizade, a charla, bueno, os sentimentos, non? E identifícome moito con iso. Eu que son directora dun festival que se chama Cantos na Maré e que pretende tamén pois iso, non? Trazar un mapa da lusofonía a través da música, que é digamos, das artes eu creo que é a máis poderosa para comunicar. Por iso estou feliz de estar aquí nun festival que é moi similar no espírito ao que eu dirixo, Cantos na Maré. Nada, moitas grazas a vos tamén por divulgalo e por saber que pensamos e que sentimos a xente que vimos aquí. Nada máis que desexar longa vida ao Festival de la Luz, e que nada, que o disfrute moito a xente do pobo tamén de Boimorto. É importante recuperar o rural, quizá ese é o futuro deste país, non? Voltar bueno, as terras e pisando terra, non? Deixar de ser un pouco tan urbanitas para valorar pois eso, outro tipo de espazos bueno, e voltar a recuperar este espazo onde aínda hai un certo humanismo, máis quizáis que nas cidades. Así que nada máis, moitas grazas tamén a Luz pola xenerosidade e pola aposta realmente diferente e arriscada. Un bico grande.